Moi bo día a todas e a todos, alcaldesas, concelleiras, amigas e amigos. Benvidos e benvidas á sede da FEGAN, casa de todos os concellos galegos e das 4 deputacións tamén. Grazas pola vosa resposta á convocatoria que vos fixemos chegar para abordar nesta xornada todo o relacionado coas políticas públicas pola igualdade en Galicia, con especial atención ás desenvolvidas dende os concellos e deputacións galegas. Agradezovos a vosa disposición a acompañarnos hoxe, apuntalando coa vosa presenza este espazo de colaboración. Quero dar unha especial benvida e agradecemento a Inés Rei, alcaldesa da Coruña e vicepresidenta primeira da Federación Española de Municipios e Provincias, que tamén vai a participar comigo na apertura deste encontro. Moitas gracias, Inés. Coñecedes ben que a conmemoración anual do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, é unha das accións con máis visibilidade das que cada ano desenvolvemos dende os concellos e as deputacións. A consecución da igualdade plena de dereitos entre mulleres e homes tamén segue a requerir de máis mobilización social, de máis reivindicacións para seguir avanzando na promoción de máis políticas públicas con este obxectivo. O municipalismo galego, os concellos e deputacións, organizando dende a FEGAN, levamos tempo traballando claramente pola igualdade e polos dereitos das mulleres no noso territorio. Dende a FEGAN imos conmemorar o 8 de marzo de 2025 reafirmando o compromiso do municipalismo galego cos dereitos das mulleres cara a acadar a igualdade de xénero en todos os espazos da vida política e social local, este ano dende o pulo de medidas concretas que reforcen os dereitos das mulleres e das nenas para que sexan protagonistas do seu propio presente e tamén do seu futuro. Facémolo baixo o lema Dereitos, Igualdade e Apoderamento para todas as mulleres e nenas, promovido dende a ONU Mulleres e tamén participado dende a FEM na súa declaración institucional. Realizamos un chamamento á acción para acadar esa igualdade de dereitos e oportunidades para todas, con especial atención, como decía, sobre as mulleres novas e as nenas, agora que se cumplen 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, adoptada por multitude de países durante aquela cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller. No 95 sentáronse as bases para os avances dos nosos dereitos como mulleres en todo o mundo, desde a intervención nas políticas, nos programas e no investimento que teñen efecto na educación, na saúde, na paz, nos medios, na participación política, no apoderamento económico e na eliminación, como non, desexada, ansiada, diría eu, da violencia machista que aínda sufrimos. 30 anos despois, foron moitos os avances, é verdade, pero seguimos comprobando que aínda non son dabondo, cando tamén poñemos o foco sobre as mulleres novas, a mocidade e, especialmente, verase ao longo da xornada sobre o seu uso das redes sociais. Vou a dar datos dunha enquisa publicada pola Fundación SM Observatorio da Xuventude en Iberoamérica, demoledores, dende o meu punto de vista. O 47% dos mozos enquisados opina que coa excusa da igualdade as mulleres pretenden ter máis poder que os homes. 4 de cada 5 mozas españolas consideran que deben esforzarse máis para demostrar que merecen os seus postos fronte á metade dos mozos. O 18% dos mozos considera que a violencia machista non existe e que é un invento do feminismo. A metade da mocidade cree que existen acusacións falsas de violencia machista, o 64% nos homes e o 49% nas mulleres, cando, segundo a Fiscalía Xeral do Estado,
Estes supostos nunca superaron o 0,0074%. Repito, 0,0074% do total de denuncias presentadas dende o 2019. E o último dato, o 69% dos mozos opina que non debería haber leis que protexan só as mulleres e que no seu lugar terían que ser leis de violencia doméstica que protexan a homes e mulleres por igual. Penso que datos como estes deben ocuparnos e preocuparnos a todas e a todos, os que participamos nas decisións nas administracións públicas e tamén a todas e a todos como sociedade. Xa dende o eido máis local, quero decir que dende a FEGAM, dende a sociedade galega, temos que promover os liderados femininos para acadar que nos 313 concellos galegos nos que hoxe en día somos o 22% alcaldesas, coido que cando menos teríamos que procurar chegar ao 40%. Xa non vou ir máis alá, aínda que o pense. O 40% de alcaldesas. Repito, agora somos o 22%. Creo que tamén temos que traballar para que nas deputacións as deputadas cheguen tamén a ese 40%. Hoxe en día son o 36%. E quero tamén decir que as concelleiras debemos tamén aumentar, porque eso reflexaría a sociedade real na que vivimos, na que, como di sempre Inés, e acabo de decir agora diante dos medios, as mulleres non somos un colectivo, somos a metade da poboación, a metade da sociedade. Eso debe reflectirse no eido político e en todos os eidos da sociedade. Remato xa, queda camiño por percorrer e por iso dende a FEGAM organizamos encontros como este para que as propostas e as boas prácticas en políticas locais de igualdade que hoxe se van a presentar aquí ao longo da mañán e as conclusións dos debates desta xornada sexan un reforzo no traballo pola igualdade para os concellos, para as deputacións e, en xeral, para a cidadanía galega. Dende logo, a vocación do municipalismo galego é seguir traballando arreo nas políticas de igualdade. Moitas grazas e boa xornada. Moitas grazas, alcaldesa e vicepresidenta, eu tamén alcaldesa e vicepresidenta. Moi bo día a todas e a todos tamén e moitísimas grazas por este convite a inaugurar esta xornada que teño moitas ganas de disfrutar e ademais que creo tan necesaria, non? Sobre todo con ese lema referido á mocidade tan necesario neste momento que para o noso presente, o noso futuro, a xente máis nova reciba mensaxes claros respecto do tema que nos trae aquí. Quero agradecer a FEGAM para a organización e quero agradecer ao presidente da FEGAM, Alberto Varela. Vou dicir que hoxe algo que non é habitual en política, nin estivo na foto, nin estivo no canutazo, nin nos deu ningún codazo para poñerse no medio, algo que moitas das que estamos aquí agora vos rides, pero o sufrimos cando vamos a actos públicos con cargos públicos homes que defenden a igualdade, pero que lles gusta tamén poñerse na foto cando non toca. Así que, Alberto, de verdad, gracias, porque eso é entender que as mulleres non estamos ocupando o espacio de ninguén, como digo sempre, sino que estamos onde temos que estar, nos eidos nos que temos que aparecer. Hai algúns meses celebrábamos na Coruña o segundo encontro de alcaldesas. En moitas das que estades aquí estivechedes nese encontro. Xa estamos preparando a seguinte edición,
porque esta foi a seguinte edición para o ano 2026, e quería lembralo porque non existen moitos foros como este, onde as mulleres podemos falar con total liberdade, expresarnos, con independencia do partido no que estemos, da nosa ideoloxía, pero expresarnos sobre aquilo que nos preocupa, sobre aquilo que nos ocupa, sobre o papel na sociedade e dar a nosa opinión sen medo, porque ás veces parece que modulamos precisamente a mensaxe para non incomodar, para non molestar, e creo que debemos seguir facendo con total liberdade. Ademais de mulleres alcaldesas e concelleiras, nos acompañan tamén homes poucos. Blas, un beso, Xurxo. 3 ou 4 máis, pero é importante tamén que estean aquí. Cando, como alcaldesas ou como concelleiras, e a min me pasa moito, ti vives no teu municipio e te crees que o mundo pois se reduce así ao termo municipal, non? Que únicamente ti tes problemas coa limpeza, coas farolas, coa policía municipal que pide máis cartos, coas políticas de vivenda, e cando consigues explotar a burbulla, salir, estar con outras alcaldesas, con outros alcaldes, mesmo de fora de Galicia, te decatas de que todos temos os mismos problemas, e ademais dá igual que sexa un concello enorme como Barcelona a Talavera de la Reina, porque ao final os cidadáns teñen as mesmas necesidades vitais en todos os sitios e os mesmos dereitos a ter políticas municipais efectivas, políticas públicas que melloren a súa vida de vivenda, de mobilidade, de calquera outro tema. E ademais, nesas xuntanzas, cando as que coincidimos somos mulleres alcaldesas, ademais de compartir problemas sobre a limpeza, o alumeado público, a mobilidade, e as reclamacións dos policías municipales, pois tamén poñemos en común algunhas problemáticas e algunhas situacións que os nosos compañeiros alcaldes non viven. E por iso creo que é tan importante xuntanzas como estas. E poñer o foco naquelo que non nos gusta e naquelo que non debemos permitir. Pero compre tomar medidas, creo, para ir erradicando estes escenarios non desexados dende a base, non? E iso se consigue non únicamente con políticas de igualdade, senón que a perspectiva feminista ten que influir en todas as políticas que se fagan, en todas. Hai uns meses estiven, vou non contar porque pareceume algo impactante, non? Estiven en Frankfurt. E en Frankfurt, na estación de tren, hai un parking público abaixo. E nese parking público hai plazas reservadas para persoas con mobilidade reducida, hai plazas para familias que sabedes que son máis anchas para baixar os carriños, e hai unha serie de plazas que tiñan un debuxo dunha muller. E eran as plazas que estaban máis preto da caixa central, máis preto da salida, e que tiñan mellor iluminación. Por qué? Porque entenden que hai que dotar de seguridade as mulleres no espazo público tamén. Esos son políticas feministas, son políticas de igualdade que o mellor non pensamos nunca, pero que aplicadas a urbanismo e as infraestructuras tamén están aí. Por lo tanto, non se trata únicamente de ter unha, como eu o digo sempre, non temos unha concellería de igualdade, sí, pero que a igualdade ten que estar presente en todas as políticas que se fagan desde o goberno, dende as medioambientais ata as urbanísticas. Se non estamos creando políticas públicas para todos e para todas. E hoxe precisamente hai dúas mesas aquí moi interesantes a este respecto, unha sobre os concellos como garantes dos dereitos e as boas prácticas en igualdade para a mocidade. Creo que son dous temas importantes, complementarios, dos que podemos aprender e sobre todo, concienciarnos. Cando unha xornada como esta se dirixe á mocidade, igual que a programación do 8M da Coruña que presentaba onte coa concelleira, a diriximos á mocidade, e parece ás veces que se criminaliza, non? Imos a falarlle aos mozos e imos a explicarlles o que están facendo mal, e non se trata diso, non se trata de criminalizar, se trata de avanzar e se trata de que os relevos tan necesarios se vayan formando
nesa necesaria perspectiva igualitaria. Eu cando miro a Uxía, non porque a teña aquí a alcaldesa máis nova de Galicia, dame esperanza, porque digo, veñen detrás, están empurrando, nós non somos eternas afortunadamente, e hai que ir dando ese relevo a xente máis nova, creando eses espacios de reflexión e entendendo que a igualdade non é un obxectivo único, ten que ser unha responsabilidade compartida entre todos, os que estamos, os que veñen, e sobre todo facer esa pedagogía, non? Explicar que as mulleres somos libres na medida no que o noso contexto social e económico non lo permite, porque esa liberdade non pode depender nin do lugar onde nacemos, nin da nosa situación económica ou das nosas oportunidades educativas, e, polo tanto, mentras esa liberdade non sexa plena e non estea condicionada por todos estes factores, non poderemos falar de igualdade real. E, ademais, sabemos que, bueno, pois as amenazas ás que a día de hoxe se enfrontan as novas xeracións son múltiples e son novas, non? Desde a violencia digital a barreiras que todavía existen para exercer espazos de liderado, non só na política. A violencia en liña, por exemplo, é unha nova realidade que afecta ás mulleres máis novas. Eu o comentaba no canutazo, nós somos analóxicas, estamos metidas no digital a forza de que vivimos neste mundo, pero temos esa capacidade probablemente de discernir, non? O que é a burbulla virtual, do que é a vida real, e como nos impacta na nosa vida pois todo o ámbito digital. Pero os mozos non é que non saiban facelo, é que viven aí. E, polo tanto, nós temos que adaptar as mensaxes ás mulleres e aos homes que xa naceron na era digital, que viven na era digital, que se relacionan na era digital, que non é tan representativo da vida como eles pensan, pero que sí require dunha pedagogía importante dende as administracións, de establecer boas prácticas, de protexer tamén as mulleres no mundo digital, non únicamente no mundo físico. E creo que esas reflexións, que son moitas e que se farán hoxe aquí, nos levan a transformar cada reflexión das que fagamos en accións e cada idea en políticas públicas. Así que, bueno, decía Carmen Chacón, non? Que cando unha muller chegaba a onde outra non chegara nunca, pois abría ese camiño para as demais. Creo que hoxe esta sala está chea desas referentes que abriron camiño nas súas vilas, nas súas cidades, nos seus ámbitos políticos, que non podemos perdelo, que non podemos deixar que estes datos terribles que comentaba María sobre as porcentaxes de negacionismo generalizado que existen entre os mozos e as mozas se sigan extendendo. Onte asistimos á renovación do Pacto de Estado pola Violencia de Xénero e asistimos tamén a eses 33 votos da vergonza que decidiron que a violencia machista non existe, que non existen os asasinatos por violencia machista, que non hai que loitar contra a violencia vicaria, que non hai que protexer as mulleres, en definitiva, ese trumpismo negacionista que está instalado lamentablemente nas nosas institucións, moitas veces en moitas institucións baixo o amparo dunha dereita que aínda non se quitou ese complexo de enriba e que non debería blanquear eses discursos que non fan máis que fomentar desigualdade e odio. E, polo tanto, nós temos a obriga democrática de alzar a voz contra eses discursos, porque así o di a Constitución española, na que a igualdade prima en todo o texto constitucional. Así que, pola miña banda, nada máis que reiterar o agradecemento a FEGAM, moitas xornadas como estas, moitas máis, aínda incluso que non se fagan na semana do 8M, porque nunca podemos permitirnos dar ningún paso atrás no avance e na igualdade. Moitísimas grazas.